A Mancomunidade do Salnés porá en marcha unha nova iniciativa para axudar a xente do rural. A partir do 15 de marzo, os concellos con menos de 5.000 habitantes, a Illa e Meis, contarán cunha oficina comarcal de emprendemento no rural, un punto onde asesorar e axudar a veciñanza cos trámites online e coas novas tecnoloxías. O que se trata é de prestar o servizo ás persoas residentes nestes concellos para asesorarlles a facer xestións con as administracións, tanto coa administración local como a provincial, como a autonómica ou como a xeral do Estado, axudarlle a ter o certificado digital, a facer trámites ordinarios do día a día. Esta oficina estará aberta un día a semana en cada concello. Os días que está pechada, o asesoramento continuará a través da Mancomunidade do Salnés. A oficina será de gran axuda especialmente para a xente máis maior. Poder descargar un certificado de firma electrónica ou incluso manexar a banca electrónica, que é importantísimo para a xente maior. Todo ese tipo de cousas se lle vai enseñar a xente a facelas e tamén se lle van a facer. O asesoramento non é só con trámites online, tamén servirá para axudar a coñecer as novas tecnoloxías. Hai moita xente, por exemplo, que non ten nin siquiera un correo electrónico ou algo tan simple como o WhatsApp. Hai persoas maiores que para estar en contacto cos seus netos ou cos seus fillos, estar mandando fotos, recibir fotos, cada vez a evolución no campo da tecnoloxía é máis rápida ese proceso de adaptación é importante, e canto máis no rural, non? A oficina está financiada cos fondos Next Generation dentro do obxectivo de conseguir a cohesión social e a igualdade en todos os territorios. O que se trata é acadar un dos obxectivos do Ministerio, que é a cohesión social, que é a cohesión territorial e a igualdade de oportunidades con independencia de onde vivan cada unha das persoas. Non está fundamentalmente dirixido a persoas de todas as idades, pero tamén pensado nas mulleres das zonas rurais, non, para que non haya desigualdades para facer todo tipo de xestións con independencia do lugar onde vivamos, non? Esta oficina terá unha duración de case 2 anos. A súa finalización terá lugar en decembro do 2024.